coreografía. Agora si baixamos un pouco o ritmo cunha coreografía miña e coa música preciosa de Uxía Senlle para as miñas preciosas alumnas de grau 5, Outubro. Saudades na area do meu
Rematamos. Ao rematar esta coreografía irán saindo todos os grupos para o saúdo final conmigo. Lembrade que recolledes as peques despois polo soto. E agora viaxamos a Londres. Rematamos como empezamos, cun musical. Cats, gatos no tellado de Londres. Grazas a todos e ata o vindeiro curso.
Thank you.